rematamos. Pois sí, a verdade é que parece mentira, pero fíxose curto incluso. Fíxose curto, guau. Moi curto. Menuda xornada tremenda que fixemos aquí en Ponte nas Ondas de Compostela. Tivemos un montón de coles, un montón de convidados. 9 coles, concretamente, Guau, Josema. foi 9 coles. Pero menciono os 9 coles porque merecen ser mencionados. Merecen ser mencionados e agradecer e recoñecer non só o traballo dos nenos e das nenas, absolutos profesionais. Sí, que aquí foron 5-10 minutos e todo o traballo que hai detrás, bueno... Tremendo, e tamén o dos profes e das profas, que tamén agradecemos enormemente, e que, bueno, tamén tiveron algúns o seu protagonismo, porque algúns e algúns tamén son portadores, moito ollo. Entón, cales son os coles? Pois os coles que pasaron por este estudio da Facultade de Comunicación da USC foron o CEIP López Ferreiro, o CEIP do Foxo, o CPI... O CEIP do Foxo de onde é? Da Estrada. É da Estrada, o CEIP do Foxo é da Estrada. O CPI de Ponte Carreira, CEIP de Calo, CEIP Plurilingüe da Ramallosa, IES de Ames, CEIP de Rosalía de Castro, IES de Ordes, IES Antonio Fraguas e, bueno, agradecer tamén a Bocazas con Encanto e a Ulises, que foron, bueno, que son membros desta facultade. Que nos trouxeron tal. Fíxate, a primeira vez que eu vou ver para unha das cámaras, antes fun ver para esa, bumba, cámbiame Raúl Silva, técnico para esta. Os técnicos, que importantes foron Que importantes foron os técnicos, por favor, Raúl, pincharvos aí un pouco, que se vos vexe aí mandades a... Pero a ver, tamén podedes falar, sabes, no? Tedes aí un micro. Por que non vos achegades o micro? Teñen vergoña. A ver, que foi o peor? Que foi o máis complicado, o máis caótico? A ver, nada. Nos salieron vergonzosos. Sí, saleu todo tan ben que non teñen nada malo que Daste dicir. cuenta. Ai, madre mía. Que foi o que máis te gustou a ti? Pois a min é que me gustou todo moito en xeral. En xeral o que máis me gustou foron os nenos e as nenas, que isto parece así moi, ai, mira esta chica que ben quere quedar, pero wow, a maneira de locutar, eu digo, fano mellor que min, sin dúbida, pero o cole do Foxo, bueno, perdón, xa está aquí Astradense. Pero bueno, a terriña tira. Sí, sempre tira. E ese antes e despois, ese contraste entre como vimos agora que trouxeron a abuela dunha das nenas a falar e ver o cambio que se produciu foi... A mí encantoume. Bueno, e que deso vai Ponte nas Ondas, de facer ese relato interxeracional, conectar... Esa ponte que conecta... Que conecta todo, conecta Laura, Portugal con Galicia, pero tamén conecta xeracións. Sí. Pois fíxate, a min gustoume moito o Antonio Fraguas, por eso de reivindicar tamén o barrio, reivindicar o propio, porque, bueno, tamén é o que facemos nós, reivindicar a cultura propia de Galicia e do norte de Portugal, e quero tamén recoñecer o valor de abrir a xornada, que foi o que fixeron o López Ferreiro, que, ojito... Sempre o máis difícil. Bueno, e ademais que eran nenos e nenas pequenos, quero decir, hai un traballo máis... Sí, totalmente. Silvanado, bueno, ¿no? E falando de nenos e nenas pequenos, o meniño do tambor, o tamborileiro da Ramallosa. Ai, madre mía, o tambor era máis grande que él. Claro, a xente que veo en directo... E se non poden rebobinar... Podedes, sí, vai estar subido, queda directo, guardado perfectamente. Sí. Raúl, cando poderemos ter os contidos divididos? Cando? Esta noite? Guau, esta noite entonces... É que son os mellores, os máquinas. Un aplauso a Raúl Silva e a José Fernández, os nosos técnicos, ole. Aí están, que mapos. Aí mapos. están. Bueno, e tamén temos que agradecer porque o traballo enorme é dos coles, o traballo enorme é das nenas e nenos, o traballo enorme é dos profes e profas, pero as nosas portadoras e portadores, os convidados que se chegaron por aí, tamén os que viñeron cos coles, bueno, pois tivemos aquí de todo, tivemos un traductor, tivemos unha científica, tivemos un artesán de... Xente moza que se asocia para seguir promovendo a cultura. Totalmente, ali en Ordes, e despois, bueno, pois os convidados que tivemos nos neses breves contidos de continuidade, a Mariña Pena, a Eduardo, da Estrada tamén. Guau, que pasa aquí? Bueno, donde hai talento, pois que podemos dicir, non? Totalmente, bueno, a Eduardo Rial non é da Estrada. No, Edu é de pero dá clase na Estrada. Sí, efectivamente. A Adrián Noia, que bueno, toca en Noia, tal, bueno, non sei, nada. Está hoxe na Pobra do Caramiñal co libro que presentamos. Guau, Laura. Esta tarde.
Ves, que tú ves aquí a traernos as exclusivas. Sí, bueno, que vou dicir? Xa que traemos xente talentosa, pois hai que promocionala. Bueno, e despois tamén temos que agradecerlle a Uxía o que nos cedera o lanzamento do seu... Exclusiva. Teríamos que ter un jingle así que puxera exclusiva e temblar así a cámara. Sí, totalmente. Para a próxima edición. Tamén a Bea Camaño, a irmá da homenaxeada nas Letras Galegas 2026, a Irma Silva, que tamén colaborou nese contido que tivemos, e a María Xosé Porteiro por tamén achegarnos a figura de Begoña Camaño. Laura, ti leras antes as letras a Begoña Camaño, coñecíñala? A ver, podería quedar ben e dicir que sí, pero a verdade é que non a coñecía. Algo que tamén nos fai un pouco reflexionar, porque si unha muller tan importante que non sexa coñecida... E contemporánea, ademais. E contemporánea, claro, que iso é moi importante. Pois igual é un bo punto de partida o deste Día das Letras Galegas deste ano. Bueno, e para revisitar a súa figura, é unha oportunidade tamén. Pois... Unha muller moi atractiva e que a fixeron moi atractiva os coles tamén hoxe aquí. Totalmente, e que todo o mundo que fala dela fala ben. Sí, eso é verdad. Eso é complicado, eh? Eso di moito. Tú podelo decir que todo o mundo que fala de ti fala ben de ti? Bueno, non sei se o podo dicir eu, pero podes preguntar por aí, espero que habrá un pouco de todo. Habrá un pouco de todo, me parece bien. Si te preguntan a ti, igual... Paso palabra. Os técnicos, se preguntan de vos, que falarían ben ou mal? Regular? Pa baixo, bueno. Sempre vai haber quen fale mal. E mira... É inevitable. Que sea por envidia. Efectivamente. Bueno, pois nada, cerramos este directo. Cantas horas chegamos? Cantas horas chegamos a facer? Empezamos ás 10, 5 horas. 5 horas. Bueno, moi ben, ¿no? Sí, ¿qué? Sí. Po ano facemos 10, va. Sí. Quen aguantará? Pois gracias a ti tamén, Laura. Gracias a ti, Josema. Sempre un placer estar aquí contigo, con esos técnicos maravillosos. Sí. Que facer? Traballar con xente maravillosa é... Guau. Como estar no recreo, no cole. Que yo digan a Toño Moreno. Pois nada, que nos vemos en China en decembro. Ti vas? Bueno, si me queren invitar, eu vou, Bueno. Pero igual vimos un pouco escasos de tempo para preparar o chino. Lo vemos. Bueno, practicamos. Alguén haberá que falar en castellano ou galego ou portugués. Contactamos con algún traductor. Mira, direiche que un dos... Wow. Que cando Begoña Camaño fixo o programa Andando a Terra de especial de China para falar cunha profa que era dali da universidade, falou en portugués. Será verdad. Toma. Para que vexas. Pois entonces aprendendo portugués chegamos para decembro. E con galego entendémonos perfectamente. Sí. Ao final hai unha ponte. Portugués, Galicia, non hai fronteiras. Ponte Albar de arriba, Ponte Albar de baixo. Efectivamente. Pois despedímonos xa, deixámosvos con un pequeno resumo. Seguramente non fai xustiza a todo o que pasou aquí durante toda a mañán, pero un pequeno resumo do que deu de sí a xornada radiovisual interescolar multimedia aquí en Santiago de Compostela. Llorando.